Cando falamos de clima, sabedes a que nos referimos? O clima é o tempo que hai habitualmente nun sitio, as temperaturas, as choivas, a humedade, o vento. Cada zona do planeta ten o seu propio clima, e o mesmo acontece con cada rexión dun país. Visitemos algunhas delas. No norte da India temos o Himalaya, é a cordillera máis alta da Terra. Aquí hai moito frío e neva. A India ten unha zona de praias como as de Goa e Chennai. Ten un clima tropical, é cálido e húmido. Na India hai outras zonas como Kerala, con lagoas serpenteantes e paisaxes verdes. Ten alrededor de 120 a 140 días de choiva ao ano, por iso é tan verde. Por último, atopamos a zona de Rajasthan. Esta zona alberga o deserto máis grande da India, pero esta non é a única zona desértica da India. Anantapur, dentro do estado de Andhra Pradesh, é onde está a escola coa que temos o intercambio. O seu clima é semiárido e a terra é rochosa e seca. O tempo está a cambiar por mor do cambio climático. Agora chove un pouco máis ca antes, pero cando fai é de forma tan torrencial que non é nada bo para a terra.